Laura Alonso e os seus amigos gozan da noite no barrio da Valenzá, preto do Ourense. No grupo está tamén o seu mozo, un rapaz de 21 anos co que leva saindo uns meses. Todos charlan animadamente, sen saber que estas serán as súas últimas horas xuntos. A carón da 1:30 da madrugada, Laura decide dar por rematada a festa. Ao pouco tempo, tamén o seu mozo se retira. Xa está na cama cando recibe unha mensaxe de Laura dicíndolle que chegou á casa. Só uns minutos despois, arredor das 3 da madrugada, o móvil do rapaz volve soar. Para entón, el xa está dormido e non chega a responder a chamada. A mañá seguinte, os pais de Laura levántanse para atender o bar que rexentan no baixo da súa vivenda na aldea de Xestosa. Pero antes, a nai vai espertar a súa filla, a quen parece que se lle pegaron as sabas tras a noite de festa. A sorpresa axiña dá paso á preocupación. Laura non está no seu cuarto e a cama nin sequera está desfeita. Comeza entón unha busca desesperada para tratar de dar co paradoiro da súa única filla de 19 anos. En poucas horas, preto dun 100 de persoas peitean as pistas, os regatos e os montes de Toén. Os compañeiros de Laura estenden a busca a internet. A través da rede social 20 chaman a colaboración cidadá e mándanlle unha mensaxe esperanzadora á súa amiga. Confiamos en que esteas pronto con nós. Botámoste de menos. Os primeiros indicios dábanos a impresión de que non era unha desaparición voluntaria, por as chamadas de teléfono que se fixeran que lle fixera Laura ao seu noivo cando chegou a casa, por os contactos que tiña co seu exnoivo. Todo eso facíanos pensar de que non era unha desaparición voluntaria. Axiña comezan os interrogatorios e pronto tamén os investigadores centran as súas sospeitas nunha persoa. As primeiras pistas non tardan tampouco en chegar. Primeiro aparece o coche de Laura ben aparcado nun camiño de terra a uns 6 kilómetros da casa dos pais. Pola posición do asento, moi próximo ao volante, parece que foi ela a última en conducilo. O extraño do asunto é que arredor do vehículo non hai un só rastro da rapaza. Parecía como se o coche fose levado por alguén ali a propósito para que non se atopara rápido, por así decirlo. A seguinte pista aparece noutro punto ben distante, nos arredores do colexio de Toén. É o móvil de Laura, o que lle falta a batería e maila tarxeta de memoria. O da tarxeta pode ser significativo de que o autor supostamente da morte que quixera que non se atopara a tarxeta porque ali podería haber datos do móvil. O que nin a familia sabía era que Laura tiña un segundo teléfono, un móvil segredo que atopa a Garda Civil na casa dos pais. Un móvil que agochaba mensaxes recentes que ian resultar claves para dar co responsable da súa desaparición.
Teña de mensaxes, o que coñezo, algúns con amenazas de eres pa min, se non eres pa min, pois mátoche, ou deste tipo de mensaxes, con amenazas hacia a vida de Laura. Sí. Os rastrexos incrementanse e pronto chega unha nova pista. De novo, na zona onde aparecera o móvil, atopan a chaqueta negra que vestía Laura o día que desapareceu. Pero da moza nada se sabe ata o de agora. O sexto día sen noticias cúmprense os peores presaxios. Nunha gavia, preto do campo de fútbol de Toén, aparece o cadáver de Laura Alonso. Só 24 horas despois, xa hai un detido. Un veciño de Toén a quen os coñecidos definen como unha persoa fría e apática. O mesmo do que a Garda Civil sospeitaba dende un principio. E o mesmo que asinaba as mensaxes que apareceran no móvil segredo da vítima. Pero quen era e dende cando tiña ameazada a Laura? Javier Cruz tiña 32 anos, 13 máis que a Laura. Aínda que actualmente saía cunha nova parella, durante 3 anos fora mozo da falecida. Fora unha relación tortuosa, ata o punto de que Laura chegou a denuncialo por malos tratos, malia que logo retirara a acusación por medo a represalias. Laura era unha rapaza maltratada, pero a súa familia tardou moito tempo en descubrilo. Uns meses antes da súa morte, levaran ao psicólogo porque a vían deprimida e moi delgada, pero a realidade era aínda peor. Estaba sufrindo un auténtico drama. Quen si coñecían a situación eran as amigas da moza, que nunca aceptaran a Javier. Por iso estaban máis tranquilas dende que a rapaza tiña unha nova parella. Con todo, a nova relación de Laura incrementara a obsesión de Javier. Según confesou Javier aos investigadores, despois dun tempo separados, seguían véndose a escondidas das súas respectivas parellas. Por iso, a noite que desapareceu, Laura non quixo levantar sospeitas. Mandoulle unha mensaxe ao seu mozo dicíndolle que estaba na casa, pero mentía. Estaba en Toén a piques de atoparse co homicida. Acabara cedendo ás presións do seu agresor. Arredor das 3 da mañá, Laura chega co seu coche á nave do concello de Toén onde quedaran. Aparca o seu vehículo e entra no coche del. Segundo a confesión de Javier Cruz, discutiron pouco despois de que Laura intentara contactar co seu mozo, que non colleu o teléfono porque estaba dormindo. A rapaza xa non tivo opción de defenderse. Javier acaba coa súa vida esganándoa coa chaqueta negra que aparecería despois durante os rastrexos. O xuízo contra Javier celebrouse entre os días 17 e 19 de setembro de 2012. Ante un xurado popular, o acusado non negou que a matara, pero dixo que non fora a súa intención. Pues no sé el motivo, no lo sé. Yo echaba manos al pollo. ¿Le echó las manos al pollo? En ese momento. ¿Y cuánto tiempo estuvo con las manos al pollo?
muy poco. Apretó fuertemente después del agua. Apreté, que después apretar mucho más fuerte. Pero a xustiza concluiu que foi un homicidio a conciencia. E non só iso. Javier intentou desfacerse do cadáver e esparceu probas falsas para tratar de despistar os investigadores. Desfíxose da tarxeta do móvil na que estaban registrados os seus encontros, pero co que non contaba era a coexistencia dun segundo teléfono de Laura que acabou por converterse nunha proba contra el. A verdade é que puxonolo bastante difícil porque atopar o corpo levou uns 6 días, entón pois apreciase que o asasino pois tiña a vontade de que non aparecera no mesmo día, porque se el quixera que aparecera no mesmo día, pois seguramente deixaría o cadáver no coche ou nun lugar próximo. Foi a aparecer pois a varios kilómetros do lugar onde supostamente eles tiveran o encontro. Javier Cruz foi sentenciado a 15 anos de prisión por homicidio. O coñecido como crime de Toén conmoveu a opinión pública e sumou un novo nome, o de Laura Alonso, ás vítimas da violencia machista.